A prioridade en infraestructuras para o BNG, para alén de completar ou dar impulso a algunhas actuacións na rede viaria como a autovía Santiago-Lugo, a A74 na Mariña, céntrase na mellora, na modernización e na ampliación da rede ferroviaria interna, porque os camiños de ferro son o modo de mobilidade do futuro sustentável e eficaz, e tamén porque o noso país leva un retraso evidente en relación a outros territorios do Estado na modernización da súa rede ferroviaria. Para empezar, porque non existen cercanías nas áreas metropolitanas que merezan ese nome, ou porque algunhas liñas están nun estado que podemos considerar calamitoso. Por iso, entre as nosas propostas está a modernización da liña A Coruña-Ferrol ou da liña A Coruña-Lugo, a modernización tamén da liña de Feve que articula todo o norte do país entre Ferrol e Ribadeo, completar o eixo atlántico entre Vigo e a fronteira portuguesa, ou conectar o porto exterior da Coruña por ferrocarril, porque un porto destas características non pode ser operativo sen esa conexión. Igualmente, pois o porto de Vigo coa cidade ou coa Plisán. En definitiva, creemos que hai que apostar por o ferrocarril e que hai que compensar o déficit histórico que ten o noso país e, por tanto, as emendas nese ámbito, desde o punto de vista do BNG, teñen que centrarse nesa modernización e nesa ampliación da nosa rede ferroviaria.